A mí pasou unha cousa curiosa. Eu nacín, según miña tía Maruja, o 28 de decembro, pero me matricularon, por así dicirlo, o 27. Estaba prácticamente morto, pero resulta, di, por que non lle das un pouco de maicena mezclada con fariña de non sei que? E resulta que miña nai fixolle caso a miña tía Maruja e empezo xa a revivir, a moverme un pouco, hasta os 66 anos de hoxe. Era un sitio de homes embarcados e de mulleres que traballan na fábrica, entre elas miña nai. Eu me acordo na escola que todos os rapaces queríamos ir embarcados. Viñan con cousas que aquí non había, na ditadura non había, incluso se decía a expresión aquela que hubo: ai, como ven co pelo largo e tal, trago a bolicha. E viñan falando castelán. Pai, cando veu, montaron un ultramarinos, un negocio que deron unha vida ao que é a aldea, parte de salvar da fame a moita xente, así, comida, bebida, arenques. Éramos a centralita de teléfono. Sempre tuve inquedanza, sobre todo, pola poesía. E depois tiña a historias que me contaba a miña avoa do meu avó, que era un gran carpinteiro, que deixou pezas na casa dun valor exquisito. Pero a veces penso que estou tolo, intentar, porque hai veces que incluso falas con material, non? Así, penso que estou en la nada ou que me están caendo miles de palabras, de ideas, pedras de paus, o sea, un caos total que se che mete na cabeza, non? Eu era un aspirante a futbolista. Home, eu creo que sou unha persona que intenta pasalo ben cos amigos. Teño a sorte de ter unha boa familia. Se non somar os peixes fora un regalo divino, se o noso mar e os peixes fora unha entrega das amistades hacia un ser que queres, entonces sería o gran mar que queremos. Que o arte cambie o entorno para ben, non? Así, por exemplo, a Porta da Luz Salgada, ou mesmo o Faro das Lúas, ou calquera escultura desas públicas que teño por aí, que cambien para ben o espacio. Mar, o bosque de Fonte Santa. Rocío, a miña muller. Pois Rosalía de Castro. Pois Castelao. Un mazo que me regalou Lino Silva, o pintor este de Cambados, imprescindible, o sol. Pois mira, a vida é o que decía Marisol, a vida é unha tómbola. Te pode tocar un premio máis grande, un máis pequeno, ou ir á ruína.